Enfermidade e para mellorar a calidade de vida dos que actualmente a padecen. Alex ten 2 anos e padece leucodistrofia. Detectaron ya aos 3 meses de nacer, cando cambiou o sorriso polos choros e cando comezou a perder peso. Un neno da súa idade andaría correndo polo parque e se sentaría a comer na mesa, e Alex non pode. Non ten control dos músculos. Con todo, os pais de Alex séntense afortunados, outras familias non tiveron tanta sorte. Noa faleceu aos 17 meses por falta dun diagnóstico precoz. Cando lle detectaron a enfermidade xa estaba moi avanzada. Cuando llevaba a la niña al pediatra, cuando empezó a encontrarse mal, que lloraba mucho, que no comía, me decía: "Está bien, todo es normal, son fases de los bebés, es que eres una madre primeriza y estás histérica porque estás ahí obsesionada con todos los detalles". Son tan só dúas historias, pero estímase que en España esta enfermidade afecta a unhas 400 persoas, máis da metade aínda están sen diagnosticar. A falta de recursos, a desinformación e a escaseza de orzamentos para fomentar a súa curación obriga a moitos familiares a alzar a voz. Me parece que es muy importante que ahora hay tanta polémica con el tema de la investigación con células madre, pues que se permita la investigación con células madre, porque de hecho es lo que va a llevar a que se cree una cura para esta enfermedad. Estas familias non perden a esperanza. Precisamente catro nenos americanos acaban de someterse a un estudo experimental con células nai co fin de buscar unha curación a esta enfermidade.